Café con cornos. Ah, Dios, esta cafeteira é milagrosa. Que tan bo café fai, meu. Falan de Colombia, falan de Brasil, falan de Finlandia. O mellor café témolo aquí. Xa, pero mira para ela, miña pobre. Ela xa cumpleu. Mais tarde ou mais cedo, todo chega ao seu fim, Moncho. Mira para aí. Hai que aceptarlo. Elvira leva días rara. Non digo atravesada, que atravesada foi sempre. Digo rara. E cando un ten algo que honrarece por dentro, o mellor é botalo para fora. As cousas hai nas que falar, homen, non poden quedar dentro e podrecendo. E cando digo falar, non digo falalas con calquera. Digo falalas con especialistas do tema. O asunto non ten moi boa pinta, non? Non se quero faltar, Moncho, pero... Vos xa levades casados 18 anos, non? Fertou, ten un rapaz 18, si. Pois eu... Oye, sin faltar, Diría que pode haber xa certo aburrimento. Que queres dicir exactamente con aburrimento? Moncho, pois igual que te miras para almozar novas, tú, Elvira, tamén necesita distrés. Pero que carallo dis, Puscas? Oye, Puscas, non lle faltes a Moncho. Dica, Lalino, Puscas, que carallo dis? Vamos ver, Moncho, somos amigos. Estou che dicindo que igual Elvira ten un lío. Un qué? Un lío quere dicir que ten un amante, unha chaca, a que tira da caña, carallo. Lino, estás-me faltando, E mira que eu non quería. O que pasa é que están todo o día vendo a televisión, xa é o que pasa. Se en vez de tanta serie americana, House, CSI, esa cousa toda, vixen algo máis o luar, outro ralo cantaría. Un amante, se ame así. É que máis? Puxo un piso, non? Como ellos traballa a cabeciña. Sí. Sí, xa eu estar casi estou decidida, O que pasa que non sei que me dá facer iso ao meu home. Xa sei que todo se acaba, pero é que son moitos anos, A mí me apetece me probar, A verdade é que me apetece probar, pero dame certo reparo. Pero o certo é que na vida hai que probar de todo, e a mín creo que me chegou a hora. E se o meu home non lle parece ben, que se amole. El tamén ten o fútbol e o churrasco, e máis eu non lle digo nada. Así que eu tamén me vou dar un capricho. Sí. Pois veña, mándeme a cafeteira KL24, xa. Por fin vou ter unha cafeteira nova. Ala, veña, adeus. Un gigolo, un playboy. Ala vai. Todo o meu mundo ao carallo, todo. E agora o importante non é saber por que nos pasou isto. Nin se pode amañar, nin que vai ser da miña vida. Ah. Agora o importante é saber quen é o tipo ese. Tirou na Betis, que lle poñamos? Mato. En defensa propia, pero mato. A ver, Moncho, centra, tamo, que estamos facendo a guiñada? Perdoado, pero eu hoxe non estou para guiñada. Bueno, pois aproveito para facer unha entrega. Ala, ata outra. Pero, este de cando vai polas casas repartido? Normalmente van aquí e xento buscar os paquetes. Dixo que tiña unha entrega especial que tiña que entregar en man. As mans. As mans voulles cortar eu ao tipo ese. As dúas. Pero Moncho, que pasa? Nada. Moncho, tenéis vegetafe? Moncho. A ver, Moncho, deixa de soplar que me vai coller o frío. Levas todo o día en babia, que che pasa? Verdad, don Anselmo. Teño un amigo que... Vale, por Dios. Un coñecido. Que ten problemas na casa. A muller anda yo con outro. Ese sí que son problemas. E xa sabe ese pobre cornudo que neo que lle... Non ten ni idea que é o peor. Iso é alguén de cerca, seguro. Ai, xe. Pensa, un cuñado, un veciño, un primo. Home, non vai vir o amante de Barcelona. Tamén pode ser un profesional itinerante. Eses son os máis perigosos. Quen dixo?
os do butano, os que miran os contadores, un carteiro. Moncho, hai unha fórmula que nunca falla. Profesional itinerante igual a amante potencial. Sinto por o teu amigo, pero ten un problema. O carteiro. Nino e Elvira. Pero xa está... Dios, que noxo. Agora podíanse facer dúas cousas. Manter a cabeza no seu sitio, ir onde eles, e amañar as cousas falando, como fan os suecos. Ou plantarme na casa e amontarlles un cristo. Eu de sueco teño máis ben pouco. Non lle dirías nada a Moncho, non? Nada. Logo que? Un regalo. Algo así. Ajá! Estades aquí, desgraciados! Pero, Moncho, que teso? Que teño? Que teño, eh? Fame esa pregunta a ti, precisamente. E ti que, Nino? Ti que? Home, eu fago o que me manda. Carajo, tal. Ainda por riba, sumiso do carallo, que traizón máis grande na miña casa. Pero, Monchiño, que dixo? Eu non te contei porque pensei que non te ia parecer ben. Home, xa, mulher. Eu tampouco comentei nada por prudencia. Home, a Prusca sí que lo dixo. Ala, alegría. Mira, non vos pego un tiro a cada un porque non teñen a escopeta, que senón... Pero que dixo, se non é para tanto. E se o digo, é unha cafetera, unha cafetera. Non sei por que te posa así. Le poño máis así porque me xa... Unha cafetera. Xa verás como che gusta. O meu matrimonio estaba a salvo, vale? Pero agora o problema podía ser mil veces peor. Quedar como un imbécil. Eso sí que non, eh? Cornudo vale, que lle pode pasar a calquera. Pero imbécil nunca. Había que manter o tipo. Había que manter a dignidade. Mira que facelo ás miñas costas. Non estivo ben, Elvira, non estivo ben, quedou feo. Xa o sei, Monchiño, pero que se cho digo non me ias deixar. E ti que sabías, eh? Eu podo chegar a ser moi comprensivo. É moi arrontado, que mira como te puxeches. É o xenio da familia, o Rodríguez, somos así. Viña, prova café. Que? Que tal? Ah, por Dios, ah, por Dios. Ten futuro, eh? Ten futuro. Non fai mal café. Ves? Pois eu... Vou indo para a cama. Ainda que con tanto café quitouseme algo o sono. Espérate ali, eh? A boda do meu mellor amigo. Ali ter, Moncho, o de sempre. Tres facturas e unha multa. Sabes de sobra, Niniño, que non me importa que me abro as cartas porque xa hai unha confianza antes destes días, pero eu prefería que me levara o correo a casa, non ter que vir buscarlo aquí, non por nada, Pusquiñas. Xa, pero eu sou máis do sistema de entrega centralizada, porque así hai menos posibilidades de extravío. E falando de sistemas, conteivos xa o que teño pensado para zafar de casar con Pili. Mil veces. Eu xa toda as pelotas. Cando lle das chance, ponse a presumir de como fai para librarse de casar ca moza. O sistema ten tres claves. Hixiene, detallismo e paixón sexual. Así a Pili non se lle pasa pola cabeza de deixarme por outro e ao mesmo tempo non me presiona coa boda por medo que a deixe. Moito método, moito sistema, pero ao final has acabar tragando como fixo isto. O par, Espuscas. Moncho casou de penalti aos 18. A esas idades a cabeza non lle cabe outro sistema que non se baixar das bragas a primeira que se deixe. O que máis mamola? É que nunca perdo a oportunidade para picarme co tema da miña boda de penalti. As verdades son como son, Moncho. Xa. Epi, así para preguntar se vou de visita esta semana. Pasou, churriña. Como que preñaba? Pero está segura. Toma, sistema. Até parece que foi Dios. E, niño, bebe Matila, sí, ó, antes de tirala toda por fora, que despois teño que fregar. Non sei que puido fallar, eu sempre tomo precaucións. Con tanto sistema infalible. Meña, deixadevos de sistemas. É hora de verdade, Eli. Efectivamente. Xa sabes o que tens que facer, non? Si, ó.
poñer terra de por medio. Que pasa que non vai ser fácil que me concedan o traslado a Canarias dun día pro outro. Escapar nada, amigo. Teste que portar como un home e asumir a túa responsabilidade. Si, señor, como fixo teu pai. E antes teu avó. Meu pai marchou para a Suíza e meu avó para Cuba. Xa é unha tradición familiar. Bueno, pois acabas ca tradición e punto, eh? Casas ca chavala que pedes o empreñaches como fixen eu no meu momento ou como teria feito Cuscas se houvese alguna muller que virara para ele. Non sei. Tampouco hai que precipitarse. Mellor estudamos todas as posibilidades. Pero que posibilidades, home? Se leva 12 anos con Pili. Non lle queda outra que pasar polo altar. Está condenado. E escribe a cara que lle quedou. Quedou branco como a neve, pálido. Mira que deixa a moza empreñada. Hai que ser parvo, eh? Mira quen foi falar. Ti fixéche lo mesmo. Quieta aí, é distinto, eh? Cando eu che fixen a Kevin, foi sen querer. É porque era moi novo. Soubese daquela a metade de cousas que se eu xe polo carallo arriba me ias cazar. Fixarlo, eh? Non sei estar calado, meu. É o defecto que teño. Digo as cousas sen pensar nas consecuencias. Menos mal que desta me salvou a campá. Por certo, sabedes quen chamou á porta? Veño de Carballo de falar cun Pili. Casamos o mes que ven, antes de que se llena todo bombo. Estades invitados á boda. Pero, me polo menos disimula un pouco, nin que fose tanto drama casar. Non o sabes, ti ben. Xa me ten a vida organizada. Quere que deixe o meu oficio de carteiro para ir de vicepresidenta constructora do seu pai. Que se despacho propio, que se coche da empresa, e nada de vivirla, mai. Que va en Carballo, no chalé con piscina que nos regala o sol. E terás que ixe. Home, tampouca para botar foguetes. Non, ó. Casaba eu agora mesmo con ela e quedabas ti con Elvira. Vistes? Pensei, no, pero agora non o dixen, eh? Imos avanzando. En fin, todo isto vai tan a presa que mellor será ir de cabeza a despedida de solteiro. Organízala ti. Home, por favor. Hai que avisar a todos os colegas. Todos os colegas somos Puscas e máis eu. Quedamos os tres no bar para beber champaña. E despois festa rachada ao Club Afroditas. Pois, que estou eu diante. Ten razón, Elvira, desculpa. Pero tens que entender que non te invite a despedida. Máis que nada porque no alterne non ven con vos ollos que levemos señoritas de fora. O Lino sí que non as pensa. Logo que estamos esperando. Acabamos os cacharros e pas cocoaias, veñen. Andiamo que pago eu. Espera. Epi. Dime, churriña. A ver. Vai tan modo que me estás liando con eso das curis. Pero estás segura? Non te preocupes que iso pode pasar a calquero. Bueno, xa falaremos que teño que facer unha entrega urxente. Non está preñada! Non está preñada! Como? Non. Parece ser que se engañou que a prova xa dos mexos e tan burriñei as veces. Pero podes ir que hai, non? O que, ó? Xa que te dei? Non me podes, ó que teño traxo comprado. Dixetes que eras un home de palabra que non había volta atrás. É só un home de palabra. Dixen que ibas as cocoguaguas e non me boto atrás. Arreando que agora sí que teño algo que celebrar. É un cabaleiro, sí. É pajador, eh? Dos de antes. Era visto. Ai, nos con sorte é ao cara. Parque eólico. Moncho, pero que faz aí sentado, home, que son as 9 da mañá? É domingo, Elvira, é domingo. E que máis ten que se xa domingo que hai que ir limpar a leira esa que tes que mete medo? Tenho unha leira, a recollida, xa coñecedes. Non vale un carallo. Está todo o ano enlamada e non lle dá o sol en todo o día. Unha vez botei patacas e apodreceron no momento. E as que non apodreceron no momento parecía que padeceran unha mutación xenética terrible. Tela que non val para nada. Como que non val para nada? Onde pensas que vai parar todo o canto colchón, nevera, lavadora ou somier vello aí na parroquia? Hai que facer algo con esa leiriña, Moncho. E que vou facer, miña? Que vou facer se ali non se dá nada? Acorda todo o arroz, eh? E aparte aquí somos máis de churrasco. Para que queremos arroz? Deixate de arroz. Tens que ir a limpala e punto. Vou, carallo, vou. Entón que é verda leira? Carallo, cada cousa ao seu tempo. Veño repoñer forzas. Se chama Elvira preguntando por ti, que lle di? Plan B.
plan B. O plan B é o que fuche levar ali na urxencia, non? Non, me non sei o C. O B é que levo todo o día na leira. Vixe deso que pon aquí. Están buscando sitios para chantarlle uns parques eólicos. Parques eólicos? Xa é todo unha merda e un atraso, home, un atraso. Mira, na vida chanto uns bichos desos nunha leira miña, nin que me maten, eh? Eu son un tipo íntegro. Terei moitos defectos, pero son un tipo íntegro. Pois dis que paran ben, eh? Déjame. Son un tipo íntegro, pero tamén profundamente interesado polo progreso. Interesarais a miña leira, a recollida. Pero como van poñer moiños de eólicos na tua leira, home? Se non pego o vento todo o día. Ah, por algo lle chaman a recollida. Home, non. Vento ali nunca deu moito. E ese nome, a recollida, tampouco axuda. Pero xa amáñase con iniciativa, con marketing. Olá, son os eólicos. Que tal, amigo? Mire, teño un terreo que lles vai bárbaro pro seu. Sí. Nada de casas de lado, nada de bichos que se lle acerquen, nadita. Iso é certo, eh? O sitio dades moito medo. Moito choraba unha vez un lobo que dou perdido toda a noite. Vento! O Hortensio ao lado desa leira foi sopa de sobre, amigo. Dalle todo o vento que queira. De feito, sabe como lle chaman a leira? A venteira. Claro, home, claro, sí. Chamanlle así desde o principio dos tempos, sí. E mira unha cousiña. Canto pagan? Pagan unha burrada. Quedaron convencidos, carallo. Mira a tía saída que lle vou dar eu esa merda. Grazas, marketing, grazas. Moita boquilla, moito dicir que esa leira non valía para nada, pero vai nos facer millonarios. Cal, a recollida. Quieta aí. Chámase a venteira. Pero por que lle cambiaches de nome? Elvira é boa muller. Limpa, responsable. Eu quero lle pola vida. Pero o seu non é a xestión comercial. Nigo de tirarlle mellor rendibilidade a un produto. Sabe o que van chantar ali? Os viraventos. Un parque eólico criminal, eh? Pero a lo grande. Xa verá os cartos que imos gañar, muller. Pero se ali nunca se ve unha gota de vento. Non se fixera falta. Cando se decaten, xa está o contrato asinado. Pois é, veña, a vivir. Non, dis que non quero máis montes. Carenteira, chegalles. Home, a ver se por unha vez fixeches algo a dereitas, eh? Agora non se choca o reilo contando por aí que nos coñecemos, eh? Bueno, pero por que me metes? A pesar que son como ti. Bueno, a ver se vas a estragar o negocio pola túa culpa. A quen vou contar? A don Anselmo, por exemplo. Elvira ten ás veces cada cousa. Como lle vou contar eu a don Anselmo? Don Anselmo, non quero que se me alarme, eh? Que non lle ven ben pro seu. Pero vai ter que ir pensando nalguén pro meu sitio. Home, por fin, marchas. Mira, as minhas súplicas foron escoitadas. Oh, non o tome tan a malo. Xa sabe que eu fidelidade por vostede toda, eh? Pero, verá, é que teño un gran negocio entre mans, eh? E a partir de agora vou necesitar tempo para asinar contratos e outras dilixencias que irán xurdindo. Pero de que estás falando, imbécil? Non fai falta que me adule, home, por favor. Mira, prácticamente teño ultimado un contrato para que me chanten un parque eólico nunha leira que teño. Sei que non lle debería de contar, pero conteillo. Que leira é esa? A venteira. Venteira. Sí, venteira. Anteriormente mal coñecida como a recollida. Pero logo, por que lle cambiaxe o nome? Outro que non sabe nada da optimización de venda de produto. Claro, este como lle caeron os cartos do ceo, non tivo que facer tácticas modernas de empresa como a min. Pero vamos a ver, se nesa leira nunca dá o vento. O seu negocio xa está apalabrado, eh? Caramba, que sorte tes, Landru. En cambio, eu teño un monte... Que chico, non vale para nada, porque aquelo ali sí que pega o vento. Polo norte, polo sur, polo oeste. Hai días que chega aos 100-180 kilómetros por hora. Chámanse a cima dos ventos. Pero non me vai a comparar camiño, cabenteira. Pero, home, se a túa chamase a recollida porque está ali abaixo e nunca lle dá o vento. Parvadas. Como van chantar un parque eólico nese monte que non se para do aire que vai? Se meten ali os eólicos, non deixarían de moverse en todo o día. Como van facer iso? Onde está a ganada? Son eles. Seguro que é para pechar o acordo. Viste ese lote de cartos que deron a don Anselmo por facer un parque eólico? O que? Temos ali unha morea de moinhos. Diz que vai facer unha fortuna. Ocho! É o parque eólico que ian facer na tua leira? Non sabedes ata onde estou dos eólicos. Calada a boca, calada a boca e bote a mim, eh?
Ah, chamou a tua muller, que vai a limpar a recollida. Xeirei, ó, xeirei. Deixa-me coller forzas. O aniversario. Ustedes, Ferrari dos cortas... Podéis deixar tu xeir el trastán limpa que vai parecer o Bernabéu. Puto, esto hai que saber o gobernar, home, non é un xoguete. Pero se espailar o comoncho, que lle queres contar os dentes? Vasme falar ti a fin de ferramenta, ti e a mí moncho. Que poda las maceiras cos coitelos da cociña. Eso era antes, home, que non tiña nin idea de plantas. Agora a cousa cambiou, eh. Teño o xardín de atrás que parece o Museo do Prado. Sí, home, o cadro de Picasso, a cacho. Lino, home, Picasso era italiano. O que é? Hai veces que me pon unha mala hostia que me... Se podo as maceiras co coitalo é porque non teño outra cousa. Que pasa? E agora que digo isto, teño a sensación como de que estou esquecendo algo. Hoxe é o noso aniversario de boda. Así que toma, non volvas cedo. Teu pai e máis eu queremos estar un cacho sós. E que fago? Que fago, que fago? O que queiras, Kevin, dentro dos límites. E que límites? Que límites, que límites, que límites van ser? Os de sempre. A garda civil, preñar alguén, queimar o monte. Eses límites. Bo. Trinta e catro milímetros entre cuchillas, 700 vatios de potencia e 3000 carreiras por minuto. Eses son os poderes do meu cortasetos XP3000. Ai, leigores. Por que o digas ti? Digo, porque o sei. Ese non é argumento, mocho. Ah, iso é, aí falou. Digo, porque veño de comprar o mellor do mercado, oiches? A miña é como a de Schwarzenegger. Caja pola tua. Compraches un cortasetos? Ah, eu non comprei e encarguei na fábrica. Porque é como o Rolls Royce. Hai nos que facer por encarga. Carallo! Non encargará nada, por suposto. O que pasa é que, ás veces, un home ten que facer o que ten que facer. Non queda outra. O meu cortasetos vai ser mellor que o de Puskás, punto e final. Duas semanas? Oh, no, no, non me vale, amigo, non me vale. No, preciso xa. Porque é para un regalo. Sí. E un regalo, que pasa? Se sei que parece excesivo, era que eu sou un tipo espléndido, que lle me facer? Si, pago os portes e pago o que faga falta, pero, por favor, ten que estar hoxe mesmo, eh? Hoxe mesmo. Vale. Veña. Ora, Elvira, que tal? Estaba aquí encargando... A mí non me tens que dar explicación, xa, munchiño. Ai, non. Vale, pues, mira, vou sair un momento que teño que fazer uns recados. Eu tamén teño que sair. Vou ir á perruquería e despois vou á mercería a ver si atopo un conxunto deses... picantes. E aí, xusto aí, foi cando me veo a min outra vez a sensación de que estaba esquecendo algo. Pero, claro, cando un home ten na cabeza un cortasetos de jama alta, comprenderedes que non pode pensar noutra cousa. Aquí o tendes. Tecnología xaponesa, casa Yokohama. Unha fermosura. Ben, non está mal, non? Ois, e falando de fermosuras, perdoando, a que viña feito un pincelero un cacho era a tua muller. Elvira? Sí, guapísima. Viría de perruquería, supoño. Cos anos, unha aprende a ler entre as liñas da vida. E cando Elvira vai á perruquería, significa que está de bom humor. Claro que boa falta a facer para que entenda que gastase medio soldo nesta maravilla. Deño, pasa aí. Que vi? Chegou tu alai? Non sei. Mira o que comprei. Para que é iso? Tecnoloxía punta para rozar. Queres que vayamos aí atrás a darlle caña ás silveiras? Non, non podo. Quedei cos colegas. Non sei que dixo mamá que tiñades que facer despois, eh? Veña, chao. É outra vez ese rum-rum, meu home. Hai algo que se me está pasando, algo que teño esquecido, pero que non quere seguir. Hola, Monchiño, xa estás aquí. Sí, é que te quería ensinar unha cousa que comprei. Non te enfades, eh? Non me fumo ao barato, pero é que... Pero, home, que importan os cartos? Están para iso, para gastalos. Tamén tens razón. Ademais, unha data como a de hoxe. O noso aniversario.
Ah, oh, mental. O aniversario. Mira ti o que era. Sabía que se me estaba pasando algo, sabía. Pero é que levamos unha vida tan cheia de datos. Todos son números, toda a información. Como pode un home acordarse de todo o que ten na cabeza? Como pode? É humanamente imposible. Toma. O teu regalo. Tampouco facía falta, mulher. Que? É a min cando me toca. E como pasa case sempre nestas situacións límites, había varias opcións, todas elas moi perigosas. Unha, podía dicirlle que esquecera por completo o noso aniversario. Error. Eso sería prácticamente un suicidio. Así que tiña que tomar unha decisión imaginativa e arriscada. Ala, aquí tes, 600 euros de nada. Pero, como ti dixetes, pa que son os cartos, por favor? Gústache, non? Que cara puxetes. 600? Eu mátote! Sabes o que vou facer con iso? Vas ver! Mira, que pago, imbécil! Mira, desgraciado! Tirou-no pola ventá. O que dicindo? Ainda menos mal, que cando se puxo a desempaquetalo, agarrei un medo, meu. É que vira con bicho de senamán, ten que dar un medo. Te bicho Robocop, as perdía Terminator. Non, no, eu a televisión non vexo, pero somos amigos. A ti cando che faga falta o cortasetos, pides unha xesta. Non, gradiñas, non. Pado que estou pensando en deixar a leira a mundo. O robo tema resolto. Si, sí, o carallo, ainda lle teño que comprar algo de regalo a Elvira. Ou eso, ou seguir dormindo no coche. Eu verei. Vou te dicir unha cousa, Moncho. Eu de ti descartaba todo o que é o tema ferretería.